Burela celebra as súas festas patronais con 12 días de troula que convertirán a esta vila mariñeira no epicentro festeiro de toda a Mariña lucense. O que fixo Julio López foi máis que un pregón. Foi un percorrido pola súa obra e pola memoria emocional de Burela, deixando a veciños, amigos e familiares sen palabras. Ai, Carmela, a primeira vez que un fillo de Sergio subeu a un escenario ante unha sala abarrotada, non che vou contar o final, non che vai gustar. Acojonado e arrepentido, solo podo decir, as portas están abertas, o que queira podes ir. A verdade é que sí, un pregón super emotivo. En Burela temos persoas que deixan o listón moi alto porque o material que ten foto Sergio e Julio é memoria viva, non de Burela, e acaba de lo de ver. Para nós o pregón en Burela é o comezo da festa, pero tamén é un momento como moi sentido. Non é un pregón habitual, o pregón de Burela é distinto. A fin de semana grande e a fin de semana que ven. Entre tanto, esta semana imos a disfrutar de moitísimo traballo de todas as asociacións de Burela, porque temos un tecido asociativo envidiable. Todo é en torno ao mar, aos mariñeiros que marchan para a costeira do Bonito, non? Como para desexarlles pois esa boa sorte que precisan. Patricia, que acabamos de ver aquí? Que espectáculo! Pois, efectivamente, un espectáculo impresionante. Temos un pregoeiro xenial este ano que vive Burela, sinte Burela, e iso que nos trasladou a todos nós. Eu creo que o sábado é imprescindible a alfombra floral, e despois o domingo temos a procesión marítima. Temos sorte de que agora estamos facendo a través de moitas asociacións que nos axudan, entonces así a verdade que é moito máis fácil. Eu creo que iso é o que sentimos un pouco todos e todas en Burela, esa emoción de estar xuntos coa nosa xente, pasando ben e disfrutando. Que foi ser pregoeiro en Burela? Pois mira, máis que nada é como unha liberación e sobre todo polo traballo que fixo meu pai durante tanto tempo, que é o reflejo do pregón de hoxe. Eu tamén levo 40 anos xa de profesión, pero nos tempos dele era outra cousa. Entonces, todo o que nos deixou ten un valor incalculable. Ao rematar o pregón, como novidade deste ano, organizouse unha cea popular para a veciñanza. Un orgullo, lóxicamente, non? Saber un pobo como Burela, multicultural, de, como podes ver na mesa aquí, tanto hai un rapaz novo como unha persoa maior, e que están todos a disfrutar das festas e darlle, por así decilo, o chupinazo de saída con esta cena, pois a verdade un orgullo por ser o primeiro en facela. Aproveitade esta semana para vir ata a Mariña porque quedan inauguradas as festas de Burela.